programa ofrecido por... Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. A exploración e o traballo no viñedo levounos a elaborar viños con personalidades emocionais moi marcadas. Pionero é un claro exemplo no que nos vemos reflectidos, un viño viaxeiro, valente e intrépido que cada ano segue traspasando fronteiras. Enerxía e paixón, emocións que nos acompañan dende o primeiro día da nosa aventura. Pionero, Albariño 100%, de Viña Almirante. Si quedes a chamada, as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. En Smith creamos espacios de vida, donde cada milímetro está diseñado especialmente para ti, para que disfrutes por fin de tu hogar, cada día. Home Smith Home. Smith, porque tú no eres como los demás. Especialistas en cocinas a tu medida. Rúa Asturias 6, Vilagarcía. Señoras, señores, amigos e amigas, gracias por estar aí, gracias por elegirnos. Empezamos unha nova edición de Falemos, estamos na recta final de que o domingo vostedes, cada un de vostedes decide onde vai a poñer o seu voto e a quen lle vai a decir. O que tratamos aquí é de traer as forzas políticas que tiñan representación agora mesmo no Parlamento de Galicia e que son as candidatas a dirixir o goberno nos vindeiros 4 anos. Hoxe estaremos co BNG, con Luís Bará, estaremos con o autor Aitor Bouza, do Partido Socialista de Galicia, e abrimos este turno de intervencións con María Martínez Allegue, candidata pola provincia de Pontevedra do Partido Popular. Moi boas noites, benvida, señora Martínez, como estamos? Moi boas noites, gracias por contar comigo. Como vai a campaña e como estamos a estas horas, a estas alturas, ya case a 3 días da decisión final? A campaña vai moi ben, estamos todos con moita ilusión, temos un equipo de candidatos fantásticos, temos un presidente mellor, inmellorable, todos con moita gana e moita forza, e desexando xa que chegue o 18 de febreiro. E como está vendo a campaña con respecto ao Partido Popular do resto, digamos que dos rivales ou adversarios políticos? A vexo perfectamente, noto moito cariño nas rúas, moito cariño na xente, moito cariño nos medios de comunicación, a vexo moi ben. E a oposición, os, digamos que os rivales, como se están portando nesta campaña, como se está vendo, ataques ao Partido Popular? Ataques continuos ao Partido Popular, está visto onte mesmo e hoxe mesmo, co tema Puigdemont, ataques con distintas filtracións ou con distintos bulos, ataques realizando protestas ou convocatorias de manifestacións que non entendemos que non teñen
sentido, pero, bueno, desgraciadamente é o normal nunhas eleccións e máis nunhas eleccións autonómicas. Bueno, os veciños deciden e, lóxicamente, a maioría da ciudadanía sabe leer entre líneas, por suposto, pero hai moita utilización política, ou vostede vea como utilización política de moitos dos temas dos que se meten en campaña? Utilización política hai, desprestixio sin motivo tamén hai, non podemos esquecer que é un todos contra un. Todas as forzas da esquerda que se queren unir para que o Partido Popular de Galicia non acade un único escano que lle quitaría esa maioría absoluta. Como valora as enquisas de conocidas ontes, que son as últimas que se poden publicar, e como vai o tracking que se fai a diario nos partidos, como valora esos resultados, donde o CIS lle daba de 34 a 38, que sería a horquilla máis alta? Evidentemente non creo na enquisa do CIS, ni moitísimo menos. Vese que é unha enquisa realmente do Partido Socialista. Nós o que facemos é fixarnos simplemente no 18 de febreiro. Non valoramos as enquisas, creemos que vamos a revalidar a maioría absoluta, estamos convencidos que vamos a revalidar a maioría absoluta. Que supón para Galicia ter a maioría absoluta do Partido Popular ou non? Continuar na estabilidade na que estamos, que vimos demostrando ao longo destos 15 anos, con medidas para as familias, medidas para os xoves, medidas para os maiores, para os dependentes, medidas para as persoas que están en risco de exclusión social, medidas de economía transversal. Supón continuar acadando e conseguindo esa estabilidade que temos e que todos os galegos e galegas desexamos seguir tendo. Repasamos, se lle parece, un pouquiño os sectores productivos. Imos ao agro, está, lóxicamente, en pé de guerra en casi toda a Unión Europea e siguen 8 días que levan a día de hoxe xa en manifestacións. Lóxicamente o agro está tocado polas condicións impostas pola política europea e tamén pola competencia desleal nos precios e nas producións de produtos que son fora da UE. Cal sería a política e como valora vostede este acto? Este xeito, a política sempre a axudar ao sector primario, tanto ao agrogandeiro como ao sector marisqueiro, pesqueiro, como ao sector forestal. Nos abogamos, hemos pedido xa en reiteradas ocasións empezar pola reducción do IVE, por suposto, da carne e do peixe, que non entendemos por que non se dá acadado. Nos temos moitas liñas de axuda para axudar en concreto ao sector agrogandeiro e para acadar esa renovación ou esa renovación xeracional do sector tanto agrogandeiro como do sector do mar. Concretamente, nos orzamentos do ano 2024 temos unha partida de 19 millóns de euros para esas ayudas, esos programas específicos do agro e da remuda xeneracional no agro. Hai sectores que van moi ben. Aquí estamos falando do viño, que é un exemplo de revolución agrícola e que de exportación, donde se está exportando prácticamente un tercio da producción do Rías Baixas. Vai seguir habendo axudas e apoio a este sector? Por suposto, sí. De feito, xa están convocadas varias liñas de axuda por parte do turismo, da Consellería de Cultura, neste caso, e seguiremos, por suposto, apostando por un sector tan importante para Galicia como este. A política forestal hoxe presentouse, un pouco o inventario forestal e que a industria e o sector aposta porque haxa máis transformación. Hai empresas ou hai partidos políticos que poñen ou que, por exemplo, que queren votar a ENCE de Pontevedra. Que propón o Partido Popular en esta materia? Nós sempre estuvimos totalmente en contra con esta política antiempresas que o Bloque Nacionalista Galego está facendo en particular no Concello de Pontevedra, querendo votar a unha empresa que é o sustento económico e o sustento de empregabilidade non só da cidade de Pontevedra, sino da Bisbarra de Pontevedra, da provincia de Pontevedra. Moi importante non só desde un punto de vista económico, desde un punto de vista laboral, senón, como dis, do sector primario, do sector forestal. Non entendemos o empecinamento que se ten, máis aínda cando hai unha sentencia do Tribunal Supremo que avala a continuidade da empresa
na ría de Lourizán, e cando están postos en perigo centos de postos directos e miles de postos indirectos. Estamos totalmente en contra con esta política anti-empresas que ten neste caso o Bloque Nacionalista Galego, apoiado polo Partido Socialista. A oposición, o Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego dicen que a lei do litoral aprobou o Partido Popular no Congreso de Santiago, no Parlamento Galego, pero que acusan de que é unha política de enfrentamento con Madrid. Isto, lóxicamente, ao sector lle preocupa moitísimo porque está frenando os investimentos e o desenvolvemento do propio sector. A costa galega está chea de empresas e de actividade marisqueira. Temos milleiros de edificacións non só vinculados co sector da mar, sino edificacións educativas, educación de turismo, edificacións residenciais tamén que son anteriores á lei de costas. Realmente non entendemos o recurso que se ha interposto por parte do Estado inconstitucional, toda vez que as competencias que temos no noso estatuto son exactamente iguais que as que ten o País Vasco, e non entendemos como con o PNV se pacta ou se chega a acordos para outorgarlle competencias neste sector, e a nos, a Galicia, aos galegos, nos recurren esta norma tan importante para o noso sector. Creemos, evidentemente, que son simplemente decisións totalmente arbitrarias que teñen unha finalidade claramente política, que están a perxudicar moitísimo os galegos. De feito, onte fixemos unha especie de intersectorial na que reunironse representantes de todos os concellos desta ría, tamén de Ribeira, da Pobra, do Boiro, non só da parte do Salnés de Pontevedra, e manifestamos nosa rotunda oposición a esta interposición de recurso. Cal será a política que hai que facer co turismo para melloralo e seguir aumentando? Hemos aumentado moitísimo o turismo, foron 7 millóns de euros os visitantes que tuvimos. 7 millóns de turistas? De turistas, perdón. 7 millóns de turistas os que tuvimos o pasado ano, está incrementando moitísimo, non só polo camiño de Santiago, incrementou moitísimo o camiño portugués pola costa, estamos axudando moitísimo as empresas, os hoteles, a hostelería, os restaurantes, pero hemos de dicir tamén que teñen unha calidade estupenda todos non só os produtos, senón todas as instalacións que temos, e por suposto vamos a seguir abogando por este fomento do turismo, como non podía ser de outro modo. Nas políticas de emprego, que políticas que destacaría do que consta xa nos orzamentos aprobados? Pois temos un sector que hai que reforzar moitísimo, e así o vimos facendo durante os últimos anos, que o emprendemento e as PEMES e os autónomos, por suposto. Tasas de paro hemos mellorado, estamos facendo unhas políticas laborais, transversais, económicas que redundan na baixada do paro. De feito, acabamos de coñecer os datos de xaneiro de 2024 e son 130.000 parados, que son os datos, evidentemente sempre mellorable, pero son os mellores datos que existen desde que hai cifras de cuantificación, que creo que é do ano 1996. O pasado ano, no 2023, 13.400 mozos menores de 30 anos atoparon traballo, supuxo unha reducción da tasa do paro do 30% no sector mozo. Seguimos a acadar esas políticas de empregabilidade e de axuda autónomos. Temos adoitado a medida cota cero nos primeiros 12 meses, temos axudas para a primeira actividade con axudas de 8.600 euros anuales, pulos de emprendemento, moitísimas axudas que están agora mesmo abertas na Consellería de Emprego, que están a disposición de todos no portal, e por suposto mediante chamadas telefónicas. Eso tamén vale para os autónomos, pequenos emprendedores, pequeno comercio, etc. Principalmente está destinada a eso, ao pequeno comercio, ás PEMES, aos autónomos. E en política, que podemos facer na política industrial? Apoiar as industrias. O que hai que facer... Hai que abaratar os costes enerxéticos, hai que favorecer as enerxías renovables. O IGVS e Xestur, neste sentido, sabedes que creamos un
Un plan sectorial de áreas empresariais que recentemente se levou a segunda modificación no Consello da Xunta. Na comarca de Pontevedra acabamos de aprobar a licitación para ampliación do polígono do Campiño en Pontevedra, que linda coa central de transportes e co polígono de Reigosa. En Ponte Caldelas ambos os dous. A Reigosa aínda ten 8 ou 10 parcelas pendientes de comercializar. Por suposto está o tema de Plisán, Salvaterras Neves. Estamos abaratando o solo industrial, estamos realizando concursos de parcelas a través de dereitos de superficies, que entendemos que algo que facilita e abarata os costes do solo. Por suposto axudar o sector industrial, que é fundamental e clave para o desenvolvemento de Galicia. Políticas sociais. Política social son moitísimas as liñas de axuda que temos abertas en políticas sociais. O recentemente bono coidado, que agora vamos a ampliar con 5.000 euros para axuda a familiares que teñen dependentes na súa casa. Agora, se Alfonso Rueda acada a súa maioría absoluta, adoptaremos este mismo bono coidado tamén para menores de 25 anos dependentes da casa. Somos a única comunidade autónoma que, por exemplo, temos axudas a vítimas de violencia de xénero directas de 800 euros ao mes. Temos bono de alugueiro social, temos axudas ao alugueiro, temos o bono xove, temos o transporte gratuito para menores, temos axuda a obtención do carné de conducir, tanto de autobús para caminhoneiros, tamén para esa empregabilidade e para menores desempregados. Temos un centenar de axudas en política social. Estamos tamén ampliando as cuotas de prazas de residencias para maiores. Temos en proxecto 7 residencias públicas a través da Fundación Amancio Ortega, a piques de rematar, por exemplo, a que temos no Concello de Pontevedra, que supora a creación de 120 plazas a maiores. Dende o bipartito, neste sentido, en prazas para dependentes hemos triplicado, hemos pasado de 5.500 a 15.000 as plazas públicas para maiores. En sanidade? En sanidade, son grandes os logros que hemos obtenido, a pesar das críticas e dos supostos recortes que falan da sanidade pública. En concreto, temos 1.400 millóns de euros máis presupuestados neste orzamento 2024 que no último do tripartito, no ano 2009. Son 5.070 os millóns de euros que temos destinados para a sanidade. Somos unha comunidade autónoma pioneira, somos a comunidade autónoma que ten o calendario de vacinación infantil máis completo do mundo. Somos a segunda comunidade autónoma mellor valorada en sanidade. Hemos incrementado tamén en 400, na atención primaria, 400 sanitarios. Temos tamén en tecnoloxía punteira, invertido moitísimo en máis de 120 millóns en centros de saúde. Hemos creado Cunqueiro, hemos creado o Hospital de Lugo, estamos rematando xa para este último trimestre de 2024 o Gran Montecelo, 138 millóns de euros, que permitirá a moita xente de Pontevedra non ter que desplazarse a Vigo para radioterapia ou para outras especialidades. En sanidade hemos acadado moitos hitos, evidentemente sempre mellorable, pero non hai esos suportes recortes que se falan da sanidade pública, porque hemos incrementado máis dun 35% do orzamento con respecto ao 2009 e máis dun 17% a plantilla con respecto ao 2009. Entón non se pode falar de recortes na sanidade pública. Sempre digo que semella que é unha medida que se está a acadar polo Bloque Nacionalista Galega e polo Partido Socialista, que intenta sacar exclusivamente un rédito político, desprestixar a nosa sanidade pública, que é un das mellores de España. E en materia de vivenda pública, se entende? En materia de vivenda pública, pois, mire, son máis de 4.800 as familias que han atopado unha vivenda de promoción pública a través dun precio asequible co goberno do Partido Popular. Son máis de 3.000 vivendas públicas as que hemos construído desde o ano 2009, e como di o programa que Alfonso Rueda leva para salir reelexido, duplicaremos ese parque público de vivendas ata acadar as 8.000 vivendas de promoción pública. Este é un programa real, é un programa medible, é un programa factible. De feito, temos xa en execución ou en licitación 770 vivendas de promoción pública en
en toda Galicia. Como ben saben, estamos desenvolvendo o solo residencial de Navia, no Concello de Vigo. Temos tamén en licitación 74 vivendas en Pontevedra, en Valdecorvo. Nestes últimos anos hemos rehabilitado tamén vivendas ou reconstruído vivendas de mestras para construirlas en vivendas de promoción pública. Estou pensando, por exemplo, no Concello de Cerdedo Cotobade, onde entregamos 10 vivendas de promoción pública recentemente. En materia de educativa? En materia educativa, Galicia, a educación pública que hai en Galicia é espectacular, das mellores do noso país. Somos líderes a nivel nacional en competencia científica e en equidade, que é algo moi importante, a equidade. Unha materia fundamental de equidade adoptada polo Partido Popular coa gratuidade das escolas infantís de 0 a 3 anos. Hemos congelado as tasas universitarias durante estes últimos 12-13 anos e agora, a partir do vindeiro setembro, si Alfonso, que estou convencida que sí, acada a maioría absoluta as tasas universitarias en todos os grados, as primeiras matrículas serán de balde. Estamos por riba tamén da media nacional, da media europea en competencias tan importantes como matemáticas ou a lectura. Hemos acadado obxectivos solicitados por Europa con data límite 2030 como a reducción do abandono escolar, da baixa escolar temperá. Pasamos do 25,8% ao 8,8%, por lo tanto acadamos ese obxectivo con 7 anos de antelación da disminución do abandono escolar. As inversións que se fan tamén nesas edificacións, na mellora, porque sabedes que a conservación e mantemento dos centros de educación primaria son competencia municipais, pero aínda así realizamos importantes obras de mellora. Ocórreseme, por exemplo, a que estamos a facer en Pontevedra no IES Valle Inclán. Destacar tamén que chegamos a un acordo con 3 dos 4 sindicatos que permitirán medidas a medio prazo, a curto prazo, para a reducción de horas ao profesorado e para a reducción da ratio alumno-profesor e para mellorar a súa carreira profesional. Deporte profesional e amateur, lógicamente. En materia de deporte xa sabedes que temos un grandísimo conselleiro, un grandísimo director xeral, que evidentemente fomentamos o deporte. O bono deporte saiu espectacular. Son moitísimas as familias que o acadaron, 120 euros para nenos que estean federados, e seguiremos a fomentar o deporte non só na xuventude, senón tamén nos sectores de maior edad, na xente de maior edad. E en materia a política fiscal e impositiva? Política fiscal e impositiva, pois hemos conseguido reducir as aportaciones que se ten que facer hasta cerca de 500 euros no IRPF. Xa saben que suprimimos un 99,9% o imposto de sucesións, a pesar que parece que a algúns lle moleste, pero seguiremos. Temos un conselleiro de Facenda que, como o presidente di, recorda, fiscaliza toda a actuación que se fai dende a Xunta de Galicia, lo cal é moi bo, e todas as 872 medidas que están no programa de Alfonso Rueda están perfectamente fiscalizadas e teñen a viabilidade do noso conselleiro Corgos. Para que nos entendamos, baixamos impostos ou non? Baixamos impostos. Aos pequenos, digamos, que aos autónomos, aos traballadores. Baixamos impostos a todos, as unidades familiares, a todos, sí, a todos. Non facemos diferenciacións. En política de territorio, urbanismo e mobilidade. Mobilidade, temos, como ben sabedes, transporte público gratuito interurbán, que é a competencia da Xunta, transporte público gratuito para os menores de 21 anos, agora dende 1 de xaneiro tamén para maiores de 65 anos. Temos un sistema de transporte que acada máis do 90% do territorio, e tamén para chegar ás zonas rurales tenemos o denominado transporte a demanda, onde a xente chama un número de teléfono e a liña regular, o microbús ou incluso os taxis van a buscalos. Seguimos apostando por a mellora da seguridade vial, seguimos axudando aos sectores e as empresas
do automobilismo, dos autobuses, os camioneiros, con axudas para a renova da súa flota e para a innovación tecnolóxica da mesma. En materia de urbanismo, sabe que son moitísimas as axudas que se prestan desde a Dirección Xeral de Urbanismo, tanto aos concellos para o desenvolvemento dos seus planeamientos, mediante incluso a aprobación dos denominados planes básicos, e a colaboración que teñen coa Dirección Xeral de Urbanismo é total. Quizáis o que se demanda é un pouco máis de agilidade por parte das administracións locais. Sabemos que é un sistema complexo a aprobación do planeamiento xeral, pero importantísimo. Sabemos que é complexo polas distintas informes sectoriais que hai que pedir, non só autonómicos, sino tamén moitas veces estatal. Sabemos agora do problema que hai co informe de AENA, distintos obstáculos que impiden os concellos quizás ser máis áxilos de que se deberían, pero é algo polo que tamén abogamos a reducción dos trámites burocráticos e administrativos, tamén unha política importante que si ve o Goberno da Xunta de Galicia aprobando normativas de simplificación administrativa, principalmente no eido urbanístico. O pide hasta o campo. O pide hasta o campo, pídense. O pedimos casi todos. O pide o campo, e deste xeito como se pode axudar o campo, que falábamos antes, eu me refiero ao medio rural, ás aldeas, aos pequenos pueblos, aos concellos pequenos, en definitiva, dende a administración, dende a Xunta e dende o resto das administracións. Cal é a política de axuda ao medio rural da Xunta? Pois hai que fomentar, evidentemente, o retorno ao medio rural, fomentando as instalacións tanto turísticas como que fomenten ese sector primario. Son moitas as liñas de ayudas que temos para o rural e tamén para o acceso ao rural, e non só dende o punto de vista de mobilidade, sino tamén dende o punto de vista educativo con os múltiples crash que temos nas nosas parroquias. Que actos teñen para esta semana que lle gustaría destacar? Pois, por suposto, mañá temos un acto grande en Santiago, que xa sabedes, me imagino que está convocado para as 7 da tarde, 6:30, creo que estamos percorrendo pola miña parte, polos candidatos que estamos na provincia de Pontevedra, todas as cidades de Pontevedra. Pola mañá estivemos en Arcade, estivemos en Caldas, onte estivemos en Marín, estivemos tamén en Bueu, en Porriño, en todos, en Mos, percorremos todos os concellos, no meu caso, da provincia de Pontevedra. Non queda ningún por percorrer. Bueno, como está vendo a Rajoy e a Feijóo? Pois moi ben, están axudando moitísimo. Precisamente esta mañá estiven con el en Caldas de Reis, dimos un paseo, falamos coa xente, a xente os recibo e a ambos, tanto a Mariano Rajoy como a Alberto Núñez Feijóo, con moitísimo cariño. Son persoas moi cercanas e nós encantados de que persoas tan representativas que foron presidentes da comunidade autónoma e do país durante tanto tempo nos boten unha man e nos axuden. Nos estamos encantados. María Martínez, ten vostede un minutiño para decirlo que vostede queira a esa cámara e aos veciños de Canarias Baixas, que están vendo non só na provincia de Pontevedra, senón tamén na provincia de Coruña. Na provincia de Coruña, perfecto. Na provincia de Coruña, Corbanza, que eu quero moito, que teño familia en Boiro, en Pobla. E Muros Noia. E Muros Noia, pero familia la teño en Boiro, en Puebla. Simplemente, para seguir con esta estabilidade que levamos demostrando ao longo destos 15 anos, esta seguridade que nos dá frente ao levantamento de muros e barreiras, esta obstrución de gobernos multipartitos que non acadan acordos en cuestións básicas, como poden ser, por exemplo, a aprobación dos orzamentos no Concello de Pontevedra ou en outras cuestións estamos vendo a nivel estatal. Abogamos porque impere o sentidiño e a conciencia de que o goberno de Alfonso Rueda non falla, como así o levamos demostrando durante 15 anos. Foi un placer contar con vostede. Tamén, igualmente. Moitísimas gracias. Boa campaña e os que nos están vendo o domingo deciden. O domingo deciden, por suposto. Moitísimas gracias por brindarnos esta oportunidade. Un placer, boa noite, boa campaña. Veña, gracias. Dentro dun instantiño volvemos, que estamos de novo con todos vostedes. Así que non... Programa ofrecido por
que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. Schmidt, porque tú no eres como los demás. Especialistas en cocinas a tu medida. Rúa Asturias 6, Vila García. Unha historia memorable requiría dunha gran homenaxe, inspirados no carácter e no esforzo do traballo realizado por Domingo Fontán, xorde Macherato, un viño con esencia da nosa terra. O seu equilibrio e complexidade falan por si mesmos. O tempo e o cuidado empregado en todo o seu proceso de elaboración tamén. Macherato Albariño crío macerado 100% de Viña Almirante. Bará, candidato do Bloque Nacionalista Galego pola provincia de Pontevedra. Moi boa noite, señor Bará, como estamos? Moi boa noite, moi ben. Como faría este resumen de campaña? 3 días de... Unha campaña moi intensa, por un lado, pero tamén moi ilusionante, con moito entusiasmo, porque a candidatura do BNG encabezada por Ana Pontón cada vez suma máis apoios e hai unha concentración cada vez maior do voto na alternativa que supón de futuro o BNG para deixar atrás esta etapa de 15 anos de declive, de decadencia do Partido Popular. Logo falamos de programa e entramos de cheo, pero antes, aínda que non se poidan publicar enquisas, como valora as últimas de onte e as internas? Ben, eu creo que todas as enquisas marcan a mesma tendencia, que é un crecemento cada vez maior do BNG ao longo da campaña, as últimas un crecemento xa moi alto, e un declive, unha baixa clara do Partido Popular. Pero nós pensamos que ainda falta o mellor que estes días, por tendencia, por experiencia, o BNG crécese nos últimos días, nesta recta final ainda imos subir máis e superar as enquisas. Como ve os rivales? Pola dereita e pola esquerda? Ben, eu creo que o Partido Popular está claramente á baixa e ademais ten un candidato que non ten tirón, que non ten carisma, un candidato gris, que ni siquiera ilusiona os seus, non? Pola contra, o BNG ten unha candidata que é a máis valorada e a que ten máis capacidade para chegar a un público moi amplo, que non xera prácticamente rexeitamento e que un 50% da poboación valora ben ou moi ben. Isto nun candidato, nunha selección, é algo diferencial e creo que vai marcar a diferencia nestas eleccións. Que actos ou acto destacaría ou dos que se vayan a producir esta semana? Ben, o acto de proclamación de Ana Pontón foi un momento determinante, tamén o do inicio da campaña, e agora temos no feche tanto o acto de Vigo, que é o próximo xoves, como o acto final de Compostela, que xa é unha festa de celebración da campaña. Creo que van ser os puntos culminantes da mellor campaña da historia, a mellor campaña que fixo o BNG en todos os tempos, que nos vai permitir tamén ter o mellor resultado da historia. Si gobernan, si chega a gobernar, bueno, todo se decide o día 18, este vindeiro domingo, si chegan a gobernar, cales serían os cambios que vai sofrer Galicia e na política deste país? Ben, nós temos un programa que se basea en dúas ideas principais: mellorar a vida da xente e tamén poñer o país a producir, é dicir, servizos públicos de calidade e
economía productiva para xerar emprego. Esas son as dúas grandes prioridades que ten o BNG e niso imos centrar todos os esforzos. Onte mesmo Ana Pontón presentou o seu organigrama de goberno onde dixo que vai haber dúas grandes áreas que van depender directamente da presidencia, que van estar centradas nestas dúas prioridades. Mellorar os servizos públicos e, polo tanto, a calidade de vida e tamén dinamizar a economía, transformar os nosos sectores productivos, modernizalos, tamén co impulso da ciencia, para poñer o país a producir, para xerar emprego e riqueza e para que, por exemplo, a xuventude teña oportunidades de futuro aquí e non teña que emigrar. Para que a audiencia e os veciños de Canarias Baixas poidan concretar e valorar, bueno, lógicamente ustedes teñen o programa publicado na súa web. O agro está de protestas non só en España, sino na UE. Cal é a proposta para revitalizar o agro dende o punto de vista do BNG? O BNG ten un proxecto integral para todo o medio rural. No ámbito económico productivo pensamos que hai que poñer terra a producir, mobilizar terra abandonada para producir tamén de maneira máis diversificada, non só o que estamos producindo agora, que é fundamentalmente leite e carne, senón outros produtos de calidade que pode dar o noso agro, por exemplo, no ámbito da agricultura ecolóxica, aquí tamén na comarca temos exemplos diso, e no sector do viño, que é outro sector punteiro que debe medrar aínda moito máis e modernizarse, e igual pasa no caso do leite e da carne que teñen que conseguir transformar aquí os produtos que elaboramos e non vendelos a prezos baixos cara a mercados exteriores, porque neste momento somos unha potencia leiteira, pero exportamos case a metade do leite sen transformar, e outros son os que lle sacan valor engadido. Isto vale para o leite, vale para o monte, vale para o mar, para todos os sectores. Temos que ter un goberno que estea centrado no país e que poña a producir e que desenvolva toda a capacidade de todos os recursos que temos no país, que son abundantes, pero non están suficientemente desenvolvidos. Pois se facía a presentación do inventario forestal, cal é a política forestal do BNG en caso de goberno para os vindeiros anos? Nos defendemos que o monte ten que ser un dos grandes sectores que xere riqueza e emprego no país, que non está ben aproveitado, que temos moito monte abandonado, son 2/3 da superficie do país, e ademais defendemos que o monte ten que ser un monte multifuncional, que cumpra unha función ambiental, tamén de lecer, e cultural, é unha función productiva. E aí pensamos que hai que apostar por transformar os produtos do monte no país con produtos de alto valor engadido. Por exemplo, neste momento hai unha alta demanda de madeiras para a construción, que temos que apostar por ese sector como un sector punteiro, igual que a fabricación de mobles ou outros produtos derivados do monte que agora son fundamentais. Pero o monte pode nos dar moito máis, pode nos dar tamén alimentos, en árbores froiteiras, por exemplo, en cogumelos, pode nos dar tamén pastos para o gando e pode nos dar enerxía, pero cun modelo enerxético completamente distinto ao que temos agora, que é un modelo de espolio que beneficia a grandes empresas estranxeiras, e temos que conseguir desenvolver un modelo que aproveita o monte para a eólica ou para solar fotovoltaica para xerar enerxía de proximidade a través de organizacións como poden ser as comunidades enerxéticas, proxectos impulsados polos concellos e tamén unha empresa pública de enerxía que aproveite todo ese potencial que temos no monte. Teño que preguntarlle por Ence, que farían, se puderan? Bueno, o BNG ten claro que Ence non debe estar na ría de Pontevedra, que esa ubicación errónea, que foi posta aí na época do franquismo, a golpe de bayoneta, e hoxe corren outros tempos, todas as grandes industrias que están en zonas urbanas estánse trasladando, e nos propoñemos desenvolver un grande proxecto de transformación forestal completando todo o ciclo, non fabricando só pasta de papel que vai fora e que enriquece a outros territorios, senón desenvolvendo aquí todo o ciclo, ata ter tamén a produción de papel. É un complexo industrial que permita desenvolver todo ese potencial que decía do monte, con novos produtos derivados da madeira que hoxe en día son moi demandados polo mercado, por exemplo, no ámbito téxtil, non? Por lo tanto, temos un proxecto de país no que o monte e o forestal é un sector central, pero queremos que se desenvolva en función dos intereses das necesidades do país, non das grandes empresas do IBEX, das portas giratorias, que son as que dan ordes ao Partido Popular. En política, no mar e política, bueno, lóxicamente do sector extractivo, o pesqueiro, marisqueiro, pesqueiro, e a lei do litoral. Con respecto ao mar, o BNG defende que Galiza ten que ter todas as competencias en materia de costas, do litoral, de salvamento e loita contra a contaminación, que agora non temos, tamén en materia de portos. Esa vai ser unha demanda diante do Goberno Central por parte do Goberno que presida Ana Pontón, e despois pensamos que temos que ter un plan específico que lle chamamos Proxecto Rías para garantir, por un lado, a conservación,
ambiental e o cuidado, a boa calidade das aguas das rías e tamén a súa función productiva. Neste momento xa hai unha grave crise no mar e nas rías provocada pola perda de productividade que sufrimos nos últimos anos e que se acentuou nos últimos meses, e pensamos que hai que desenvolver ese proxecto como un proxecto de país para que as rías volvan a producir, que sean unha fonte de riqueza, e ao mesmo tempo temos que articular medidas que xa propuxemos mediante un seguro público para compensar as mariscadoras, os mariscadores, por esta perda de ingresos que teñen nestes momentos, que prácticamente non teñen ningún ingreso, e desde un instrumento público como este que propoñemos debeselles compensar. A lei do litoral? A lei do litoral nos decimos que Galiza ten que ter as competencias en materia de litoral e de dominio público marítimo terrestre, porque temos 2.500 km de costa, e que mellor pode gobernar o litoral somos nós desde aquí, sobre todo se hai un goberno que teña os pés e a cabeza e o corazón na terra, e tamén no mar, e, polo tanto, imos demandar ao Goberno Central a transferencia desta competencia que xa está prevista no Estatuto e que se debe negociar a través da Comisión Mixta Bilateral de Transferencias entre a Xunta e o Goberno Central. Neste momento, a Xunta do Partido Popular foi unha estrategia de confrontación partidista que nos levou a un camiño sen saída. Desde o BNG imos sentarnos co Goberno Central para que Galiza teña esta competencia que xa teñen agora, por exemplo, Andalucía, Baleares, Canarias ou Cataluña. En turismo? Turismo pensamos que hai que redefinir o modelo turístico, que a Xunta apostou por un modelo de masificación e turismo low cost, que ten como principal representación un modelo de Xacobeo que aposta precisamente por iso, e desde o BNG pensamos que hai que apostar por un turismo de calidade, por diversificar a oferta, por traballar tamén o turismo urbano, o turismo da natureza, o turismo dos eventos. En definitiva, ir a un novo modelo que posicione o país tamén nas novas tendencias que hai no mercado internacional, que capte tamén clientela en mercados agora son emerxentes que están xerando moito interese por destinos como pode ser o galego, e aproveitar todas as oportunidades que ten o noso país en materia de patrimonio, de cultura, de paisaxe, para apostar tamén por esas vías alternativas ao turismo de masas que está creando graves problemas nalgúnas zonas, porque, por exemplo, está interferindo moito no mercado da vivenda coa este crecemento desmesurado da vivenda turística. Serían partidarios de limitar ou penalizar, digamos, vía impostos? Hai que ordenar, hai que regular, sobre todo naquelas zonas onde hai unha alta presión da vivenda turística que está distorsionando o mercado do aluguer de vivenda, que está facendo que prácticamente non haxa vivendas en aluguer para a poboación que vive aquí e ten esa necesidade todo o ano. Ademais está facendo que os prezos medren de maneira desmesurada. Entón a Xunta ten que intervir, isto non pode depender só dun concello, ten que ordenar e regular, establecer límites porcentuais de vivenda turística e valorar outro tipo de medidas que poidan controlar e favorecer que haxa máis vivenda en aluguer da que hai agora. Política, digamos que de sanidade e dependencia. Ben, en sanidade nos pensamos que hai un proceso continuado de deterioro, de privatización da sanidade pública que o estamos vendo ademais e sufrindo cada día na atención primaria, por exemplo, ou en pediatría. Hai un grande número de concellos que non teñen pediatra, ou hai situacións que se están producindo de 1 ou 2 semanas de lista de espera para ir ao médico de cabeceira, cousa que nunca pasara na historia deste país. Hai que reverter esa situación e por iso nós establecemos como máxima prioridade un plan de rescate da atención primaria que o dote de 200 millóns de euros inicialmente para poder mellorar as condicións laborais do persoal que traballa na sanidade pública, para poder contratar máis persoal e para poder ampliar a carteira de servizos da sanidade pública. Por exemplo, parecenos prioritario que haxa psicólogos clínicos, psicólogas clínicas para poder atender unha das grandes pragas que temos neste momento, que é a enfermidade mental, que está castigando a amplos sectores da sociedade, e que un 30% das consultas que hai agora en atención primaria son de saúde mental. Iso parecenos absolutamente prioritario, igual que outros perfis profesionais que teñen que estar na atención primaria, como fisioterapia ou nutricionistas, tamén para axudar a poboación a ter uns modos de vida máis saudáveis, non? E prever a enfermidade. E con respecto ao cuidado das persoas maiores e as persoas dependentes, pensamos que hai que cambiar o modelo de residencias hacia un tipo de residencia máis humanizada, desde logo que sexan residencias públicas e non privatizadas como están agora, que o Partido Popular o que fixo foi converter a vellez nun negocio en mans de grandes grupos internacionais que se están lucrando
da mala atención que lle prestan a nosas persoas maiores, e outra clave para nós é tamén fortalecer o servizo de axuda no fogar, que ten que contar máis medios para que se preste unha mellor atención e coidados ás persoas dependentes nas súas casas, e tamén para que as persoas profesionais, que son na súa maior parte mulleres que traballan no servizo de axuda no fogar, teñan unhas condicións laborais e salariais máis dignas, que os seus traballos se vexan máis recoñecidos, porque é un traballo moi valioso para a sociedade. Que fará o BNG en materia de territorio, urbanismo, mobilidade? Temos un modelo de ordenación do territorio completamente diferente ao que está agora implantado, que é un modelo centralista. Pensamos que hai que ordenar o territorio en función das necesidades do noso país, que é un país diferente, que ten un modelo de asentamento da poboación totalmente distinto, que temos máis da metade dos núcleos de poboación do Estado, e iso tense que trasladar a organización territorial, a organización dos servizos, a prestación dos servicios, a corrección das desigualdades para que as zonas rurais se vexan compensadas nos desequilibrios que teñen agora nas desvantaxas, e tamén un exemplo claro é como propoñías o tema da mobilidade. Hai unha parte importante da poboación que por a dispersión está fora dos circuitos das grandes liñas de transporte. Nós temos un modelo que potencia o tren de proximidade, que mellora todo o que é a rede de transporte público e que propón para completar toda esa capilaridade que ten que ter o transporte público o taxi a demanda para poder tener toda esta dispersión de poboación, moitas veces persoas maiores que teñen necesidade de desplazamento aos núcleos urbanos para ir a facer xestións, para ir a unha consulta médica, a un hospital, e que teñen que estar atendidas por esta rede de taxis, de maneira que imos potenciar que haxa profesionais traballando nas zonas rurais e tamén prestando un servizo de calidade para a mobilidade da poboación. No modelo de territorio, como explique a eliminación de provincias e a desaparición das diputacións provinciais? Esta é unha cuestión que depende de legislación estatal, polo tanto, o goberno galego non ten capacidade para poder intervir aí. Nós o que decimos como proposta teórica é que pensamos que o país estaría mellor organizado sin as provincias e sen as diputacións provinciais, porque a provincia é unha organización absolutamente artificial, de inspiración francesa, que non ten nada que ver coa realidade territorial do país, e as diputacións, o lóxico é que validasen as súas competencias transferindo aos seus concellos e á propia Xunta de Galiza, pero mentre haxa provincias e diputacións, desde logo, imos xogar con este marco e o goberno galego non vai ter ninguna capacidade para cambiarlo. O que sí podemos é sentarnos a falar coas diputacións e os concellos para que a Xunta asuma competencias que agora prestan as diputacións, e tamén para que se articulen sistemas mediante mancomunidades ou consorcios para poder xestionar mellor algúns servizos que agora, sobre todo os pequenos concellos, teñen máis dificultades para prestar. Estou pensando, por exemplo, no abastecemento de auga ou no saneamento, que hai fórmulas, ou na xestión dos residuos, que se podían xestionar mellor con este tipo de fórmulas. Recoñecemento de autodeterminación? O BNG o que defende é que Galiza teña capacidade de decisión. É dicir, que poidamos xestionar desde Galiza todos aqueles asuntos que permitan mellorar a vida dos galegos e as galegas. Estamos a falar, por exemplo, do tráfico e da seguridade viaria, o que falábamos antes da costa, do litoral, do mar, do dominio público marítimo terrestre, para poder xestionar mellor os intereses da cadea para a industria, dos portos, ou da meteoroloxía, tendo en conta a influencia do cambio climático. Iso é o que propoñemos para os próximos 4 anos, poder incrementar o grau de autogoberno, as competencias de Galiza, para poder xestionar mellor todas estas competencias. Como afectaría iso ao Tribunal Constitucional e a adecuación da Administración de Xustiza? Pois estamos na mesma. Neste momento, nós o que decimos é que hai unha estrutura institucional do Estado, pero que sería mellor para Galiza que houbera unha instancia judicial en Galiza, que sería o Tribunal Superior de Xustiza de Galiza, que puidese arbitrar e decidir naqueles asuntos que son de ámbito interno de Galiza. Como superior, pero sí. Eso existe, non? Sí, existe, pero despois hai unha instancia por riba do Superior de Galiza, que é o Tribunal Supremo, e despois, para algúns asuntos o constitucional, despois hai unha instancia europea. Iso vai seguir existindo, non vai cambiar para nada cun goberno do BNG. Creación de banca pública, banca galega? Nos pensamos que Galiza é un pobo aferrador, que o ano pasado aforramos 78.000 millóns de euros e que 32.000 foron para fora, porque foron catados polas entidades financeiras e investidos noutras zonas do Estado. O 40% para Madrid, non? Entón pensamos que ten que haber un Instituto Galego de Crédito e Investimento que xestione capital e tamén que poida captar parte dese aforro para destinalo
as necesidades que ten o país. Por exemplo, investimento público, por exemplo, a facer vivenda pública, por exemplo, a insuflar recursos financeiros mediante créditos ou mediante avales aos sectores productivos de Galiza. Esa é a nosa prioridade e pensamos que o goberno galego ten que cumprir un papel fundamental para que as empresas galegas, os sectores productivos galegos teñan capacidade de acceso a crédito nunhas condicións favorables, e iso podese facer a través dunha banca pública que xa existe en moitos países europeos e moi avanzados, como por exemplo Holanda ou Alemanha, e tamén mediante unha fórmula intermedia que propoñemos para esta legislatura, que é o Instituto Galego de Crédito e Investimento. E cal sería a política ou cal sería a política fiscal e de impostos? Nos pensamos que hai que eliminar aquelas figuras fiscais que estableceu o Partido Popular, que están dirixidas a establecer beneficios fiscais para as persoas millonarias, por exemplo, a reducción dun 50% do imposto de patrimonio para 7.000 persoas millonarias en Galiza. Isto é absolutamente indecente no contexto no que estamos. Pensamos que hai que recuperar o 100% do patrimonio para 7.000 persoas millonarias e ao mesmo tempo establecer outras figuras fiscais, por exemplo, imposto á vivenda, pero a vivenda dos grandes fondos de investimento ou da banca que ten unha grande cantidade de vivenda e que especula con ela, ou un imposto, por exemplo, ás grandes superficies comerciais, ou cambiar a fiscalidade, por exemplo, dos grandes lucros que teñen as empresas enerxéticas para que unha parte deses beneficios queden no país. En definitiva, poder recaudar máis indo aos grandes patrimonios e ás grandes empresas para que a Xunta de Galicia teña máis recursos para poder financiar os servizos públicos ou axudarlle as familias e os fogares que máis o necesitan. O falaba de vivendas, teña un apartado impostos sobre as vivendas baleiras. Explique isto. Sí, o que propoñemos neste caso é que as persoas que teñan grandes patrimonios de vivenda, por exemplo, neste caso persoas xurídicas como a banca ou os fondos de investimento ou inversores, empresas que manexen unha grande cantidad de vivenda que a utilizan para especular e para facer negocios sobre unha grande necesidade da xente, pois poder establecer, neste caso, impostos ás vivendas baleiras destes grandes tenedores de vivenda. Estamos falando exclusivamente de grandes tenedores de vivenda, para que, por un lado, iso obriga a mobilizar a vivenda, pode haber tamén incentivos para que esa vivenda saia ao mercado a prezos asequibles e, polo tanto, que iso estea no mercado e que non se especule con ela e que teña uns prezos asequibles. Non estamos pensando de ninguna maneira en impostos a quen ten fixo unha inversión, que ten unha ou dúas ou tres vivendas, que son persoas que teñen economías normais, non, que non son especuladores e que non van ter ningún tipo de persecución fiscal nin ningún tipo de medida fiscal que os vai a perxudicar. Non? E a política fiscal para os pequenos, para os autónomos, para o IRPF, o que entendemos da maioría de... O que falamos é dun modelo fiscal nas competencias que ten Galiza progresivo, é dicir, que estableza máis carga fiscal para as grandes fortunas, para os grandes patrimonios e que alivie para a xente que ten menos ingresos, non? Desde a xente que ten máis necesidade ata os que son, dicir, o que se chama habitualmente clase media, que é calquera persoa que ten un ingreso do sector público ou do privado que lle dá para o xusto, non? Para poder ter unha vida normal, digna, sen grandes luxos, non? Entón, ese tipo de patrimonios, ese tipo de ingresos non van estar, desde logo, non se van ver afectados, nin van estar perjudicados por unha política fiscal do BNG. Todo o contrario, a nosa política fiscal é para poder poñer máis impostos a quen máis ten. Quédanos deporte e educación. Bueno, no caso do deporte hai varias cuestións aquí a ter en conta. Unha é o deporte profesional, outra é o deporte amateur, tamén o deporte como saúde, e despois tamén nos queremos promocionar as seleccións e o deporte de élite, porque pensamos que é unha maneira de promocionar e de proxectar a Galiza no mundo. Eu fago moito fincapé nesta campaña na necesidade de articular un programa no que estea a Consellería do Departamento de Deportes, o Departamento tamén de Sanidade e de Educación para fomentar o deporte de base e o deporte como saúde, pensando en toda a poboación, non só na poboación que está federada ou que practica o deporte máis no ámbito da competición. E aí pensamos que hai que traballar moito tamén coas persoas maiores, que están moitas delas nunhas condicións que poden facer actividade física para mellorar a súa saúde, e imos desenvolver un plan específico de actividade física para as persoas de máis de 65 anos en colaboración cos concellos para que poidan, por un lado, facer actividade de lecer e ao mesmo tempo mellorar a súa saúde. Educación. Son moitos temas para tratar, resumir todo o programa, pero o resumo da política educativa é que nós imos apostar claramente, a diferencia do Partido Popular, pola
educación pública, por unha educación pública de calidade e por unha educación pública que estea conectada coa realidade e coas necesidades do país. Iso lévanos tamén, desde logo, a pensar en todas as necesidades que hai na xente, a facer unha educación que atenda a diversidade e tamén as necesidades educativas da poboación e da infancia e da adolescencia, que coide a súa necesidade de formación e de integración no mercado, e aí tamén nos parece importante redefinir e reformular a formación profesional para adecuala máis ás necesidades da sociedade de hoxe. E a política lingüística da que foron sí. A política lingüística aludidos directamente do BNG consiste basicamente en que o galego, que é a lingua propia do país, sexa unha lingua na que nos poidamos desenvolver con normalidade en todos os ámbitos, desde que nacemos hasta o final das nosas vidas. Por lo tanto, que na escola se poida utilizar o galego, que na actividade de lecer se poida utilizar o galego, que na cultura, que nos medios de comunicación ou nas actividades económicas se poida utilizar o galego. Eu creo que todo o mundo entende isto, que temos que conseguir que o galego teña máis vida, máis vitalidade, máis uso. E o que non se entende é que haxa dirixentes e o presidente da Xunta ou un expresidente que voten en contra de que o galego sexa recoñecido e usado en institucións de fora de Galiza. Ningún país do mundo, eu non coñezo ningún, que o presidente dese país estea en contra de que se use a lingua propia dese país. Señor Vara, ten vostede un minutiño para decir o que vostede queira. Ben, eu o que quero decir é que estamos nun momento crucial da historia de Galiza, que temos que dar un paso adiante, temos que superar esta etapa de decadencia, de declive na que está o país como consecuencia de 15 anos de goberno do Partido Popular, que se abre unha grande oportunidade no próximo 18 de febreiro. Esa oportunidade eu creo que se pode concretar na papeleta do BNG e na papeleta que representa o liderado de Ana Pontón. Pensamos que nesa papeleta cabe toda Galiza, cabe toda a xente que lle quere a este país, que sente que este país pode ser moito mellor do que é, e imos traballar cada día a partir do 18 de febreiro para facer realidade ese soño. Moitas gracias, foi un placer contar con vostede nesta edición de Falemos. Hasta unha próxima ocasión. Moi ben. Gracias e moi boa noite. Moitas grazas a vos, moi boa noite. Programa ofrecido por En Schmidt creamos espacios de vida donde cada milímetro está diseñado especialmente para ti, para que disfrutes por fin de tu hogar, cada día. Home Schmidt Home. Schmidt, porque tú no eres como los demás. Especialistas en cocinas a tu medida. Rúa Asturias 6, Vila García. Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. A exploración e o traballo no viñedo levounos a elaborar viños con personalidades emocionais moi marcadas. Pionero é un claro exemplo no que nos vemos reflectidos, un viño viaxeiro, valente e intrépido que cada ano segue traspasando fronteiras. Enerxía e paixón, emocións que nos acompañan dende o primeiro día da nosa aventura. Pionero, Albariño 100%, de Viña Almirante. Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo.
De novo, continuamos con todos vostedes. Lle damos as boas noites e a benvida a Aitor Bouza, representante neste caso e candidato polo Partido Socialista PSOE, Partido Socialista de Galicia, PSOE. Moi boa noite, benvido, señor Bouza, como estamos? Que tal? Moi boa noite, moitas gracias polo convite. Que tal está sendo a campaña e como é esta experiencia para vostede? Bueno, a verdade é que unha campaña sempre é unha moi boa experiencia, non? Moi boa experiencia porque te permite conectar directamente con todos os colectivos, coas entidades, coa cidadanía a pé de rúa e, por lo tanto, bueno, pois é agotadora porque a verdade é que estamos intentando chegar ao maior número de xente posible para mobilizala e que acudan a votar o domingo, pero moi enriquecedora tamén con todo o que estamos aprendendo, con todas estas xuntanzas, encontros e, polo tanto, bueno, pois unha experiencia de luxo, non? Apoio de Madrid, moito ou pouco? Moito, sí, eu creo que está todo o partido tendo en conta que realmente estas son unhas eleccións trascendentais, como así eu creo que tamén o pensa a cidadanía galega, e que porque tamén hai unha oportunidade clara para que realmente haxe un cambio de modelo en Galicia, e polo tanto eu creo que o apoio de Madrid, pero tamén, sobre todo, o apoio de todo o partido que está unido, tendo unha premisa moi clara, que é chegar á Xunta de Galicia, á presidencia da Xunta de Galicia para cambiar as políticas que se están a facer. Que se xoga o domingo, este domingo día 18, moito máis que Galicia? Bueno, eu creo que se xoga fundamentalmente, se lle preguntáramos a calquera galego ou galega, pois o que se xoga é realmente cal é o futuro dos seus fillos ou fillas, cal é o futuro da súa sanidade, se quere realmente ter unha sanidade na que non teña que agardar 15 días para poder ir ao seu médico de cabeceira, ou se realmente calquera de nós non teñamos que renunciar a poder facer o noso proxecto vital na nosa cidade na que vivimos porque non temos unha vivenda ou un aluguer ao que a poder acceder. Iso é o que se xoga nestas eleccións. O resto eu entendo a pregunta por que se formula, pero teño moi claro que realmente a cidadanía o que quere son solucións aos seus problemas. E cando estamos xustamente facendo campaña, como me preguntaba antes, o que percibimos é que a xente quere solucións a todos eses problemas que estamos comentando, que non teñan que pagar 700 euros ao inicio do curso escolar, sino que teña un material gratuito xunto cos libros de texto para poder ter unha educación pública en plenitude, a sanidade que realmente non teñamos para o especialista agardar un ano. Bueno, pois todas estas cousas son as que realmente lle importan a xente, o transporte, a política de industrialización, a política tamén de todos os sectores primarios. Isos son os problemas reais e o que nos xogamos o domingo. Que país queremos para a nosa Galicia durante os vindeiros 4 anos? Pero terá repercusións en Madrid tamén, non? Bueno, eu creo que as repercusións as terá no Partido Popular. Eso tenemos que preguntarlle, no seu caso, que opina Ayuso, que é a que manda a día de hoxe no Partido Popular, por derivación en Feijóo e Feijóo en Rueda. Esa, pois, é xustamente a consecuencia, pero nós estamos moi preocupadas e preocupados realmente do Partido Socialista en poder trasladarlle á cidadanía cales son as nosas propostas. O Partido Popular, que ao final resolva os seus problemas internos, agora xa vemos que están un pouco liados con isto da amnistía, antes era non nunca, agora sí pero, e dentro de pouco beatificarán tamén a Puigdemont. A verdade é que estamos totalmente abrallados, pero o domingo o que nos xogamos en Galicia é se damos paso xa a todas esas políticas de retallos do Partido Popular, se deixamos esa Galicia en branco e negro e apostamos claramente para que Galicia converxa xustamente con España, con esas políticas de progreso que se están a facer polo goberno de Pedro Sánchez, ou se nos quedamos parados, como está realmente a día de hoxe o goberno da Xunta de Galicia, nunha inacción absoluta. E, polo tanto, bueno, eu creo que iso é o que nos xogamos e o que lle preocupa a xente. O futuro de Feijóo non é o que lle preocupa aos galegos e colegas porque non lle dá de comer a ninguén. No día de onte se publicaron as últimas enquisas que se van a poder facer. Eso non quere decir que os partidos non teñan trackings e seguimentos día a día. Como valora as enquisas de onte e os trackings como lle vai dando ao Partido Socialista e ao señor Besteiro? Bueno, eu creo que o que se demostra nas enquisas é que hai unha cousa clara, que o Partido Popular vai a perder a maioría absoluta, iso eu creo que o ten xa claro a cidadanía galega, e o Partido Popular, xa o vemos, polo nerviosismo que existe, eu creo que está claro que eles tamén o teñen asumido. Pero a segunda mensaxe é que esta semana é clave. Cada vez as enquisas o que nos trasladan e nos mostran é que a cidadanía, non só a galega, toda nas propias eleccións o que fomos vendo, é que deciden o voto cada vez máis tarde, e que incluso deciden se van a votar ou non, en moitos dos casos, ao propio día da votación. Por iso nos temos claro que as enquisas son enquisas. Se nos deixáramos levar por iso,
Pedro Sánchez hoxe non sería presidente do goberno, porque en xullo nos decían que Feijóo xa era presidente, como máis que non fóramos a votar, non facía falla, iba a ter 180, 190, cos seus aliados agora de Vox, coa ultradereita, pero demostramos ao final que era posible realmente revalidar unha maioría progresista en España, e o que estamos agora intentando mobilizar e canalizar, e o que tamén se pode confirmar é que o maior número de persoas que a día de hoxe non teñen claro se van a votar ou que van a votar son votantes socialistas, e polo tanto pode haber moitas sorpresas o domingo, e o que dentro deste marco que temos claro que o Partido Popular xa non vai a ter maioría absoluta, agora o que toca decidir é quen lidera ese cambio, e polo tanto nos estamos moi esperanzados e con convicción absoluta de que esta semana é clave, fundamental, e que aparte o imos a conseguir. E adiantarían ao BNG? Están convencidos? Eu estou totalmente certo de que iso pode pasar, porque mire, realmente se botamos a ollada cara atrás, hai 4 anos ningún enquisa lle daba ao Bloque Nacionalista Galego que podía pasar de 6 a 19. Ningún enquisa lle daba que en Marea, ou Podemos, ou como lles queramos chamar, realmente iba a quedar fora do Parlamento, e quedaron. Por iso, o importante é o voto da xente, non son as enquisas para que realmente podamos ter unha opinión e valorala. Eu entendo que mediáticamente é unha cuestión de interese, pero como dicía antes, ao que lle importa a xente non está realmente no que sae das enquisas, senón do que sae o día 18. Por iso nós esta semana estamos traballando arreo para conseguir que todas esas persoas que teñen claro que a súa afinidade vai co Partido Socialista acudan a votar o domingo. Entremos en materia. Si o Partido Socialista goberna a partir do día 18, cales serían as políticas que levaría a cabo en materia, poñamos o que está ahora mismo, digamos que en pé de guerra, que poida ser o campo, coas tractoradas en España, en toda a Unión Europea, o campo agroforestal, cales serían as políticas? Bueno, eu creo que para empezar temos que ter en conta cal é o contexto. O contexto é que a normativa europea ven claramente delimitada, a política agraria común está establecida nun marco europeo no que realmente Galicia está plenamente involucrada, e polo tanto temos que ter en conta que xustamente é a ultradereita, un aliado da ultradereita o que regula esta cuestión. Por iso, cando escoitamos algunhas declaracións sobre a política agraria común, non deixamos de sorprendernos dentro do que xa nos teñen acostumbrados. Pero realmente o que ten que facer Galicia é sumar dentro do propio Estado español para que os nosos gandeiros, as nosas gandeiras realmente non fiquen desamparados coas políticas que se podan desenvolver, e sobre todo que haxa o máximo beneficio posible. A política agraria da que nos estamos a referir, ao final a comunidade autónoma ten unhas competencias que son limitadas no entendido, no uso que existe dentro do marco competencial que temos no marco español e tamén no europeo. E polo tanto o que temos que facer é converxer. E por iso é tan importante que haxa dous gobernos que, en vez de estar tirando os tratos á cabeza, como pasa coa Xunta de Galicia. A Xunta de Galicia, cando realmente algo vai mal, ou é culpa dos concellos ou é culpa do Estado. Pero, inclusive, cando ten as competencias, non as quere asumir. Bueno, pois nos apostamos porque haxa realmente un goberno da Xunta de Galicia que traballe da man co goberno de España para defender os nosos sectores primarios. Xa pasou, por certo, cando foi co sector da pesca. Porque realmente, que foi o que ocorreu? A Xunta de Galicia eu non teño competencias, pero tivemos o noso ministro defendendo o noso sector da pesca. Por certo, o mesmo ministro é o que está defendendo a día de hoxe unha política agraria común na que realmente se está escoitando o sector. Nos estivemos reunidos hai escasos días con todos os afectadas con este sector tan grande e escoitando tamén as súas reivindicacións. Eu creo que en Galicia tampouco é tanto como que se está a ver noutras partes do territorio de España. Pero, evidentemente, a Xunta de Galicia o que ten que facer é, dentro do seu marco das súas competencias, sumar para que, dentro tamén do marco estatal, se poda contribuir a mellorar as condicións. Por certo, o Goberno de España xa impulsou unha legislación pola que non se podía realmente ter perdas na venta do noso propio produto. O que non pode ser é que sigamos realmente exportando leite para mercar os iogures de fora. O que temos que facer é ter a capacidade aquí na nosa terra de poder realizar esa transformación dos sectores primarios para que poda revertir na nosa terra tamén o beneficio de todo ese gran aportación, dese gran sector que a día de hoxe temos. Falaba de mar, política, a lei do litoral, como valora as críticas que fai o Partido Popular, lóxicamente, e que vostedes... Mira, a verdade é que esa pregunta me parece moi oportuna. Me parece moi oportuna porque estivemos vendo hai escasas semanas unha traxedia absoluta como foi o tema dos peles,
e vimos como a Xunta de Galicia, que tiña aprobado unha lei no Parlamento galego que nós xa dixéramos que era anticonstitucional, polo que vou a explicar agora, e realmente nese momento dixo, non, eu non teño nada que ver, o tema das praias non é dos concellos, o mar do Estado. Entón a Xunta, a ver, aclarémonos, pero non quería as competencias do litoral? As quería ou non as quería? Ou só as quería para confrontar co Estado? Para facer campaña electoral? Está recurrida, non? No, pero está recurrida por un motivo, porque hai que modificar o Estatuto de Autonomía, como fixeron no País Vasco e noutras comunidades autónomas, porque existe a propia canle para poder facelo. O Estado non o fixo de maneira arbitraria. O que fixo o Estado foi claramente dicir, advertir de que realmente iso non se podía facer dese xeito, senón que hai que facer unha modificación do Estatuto de Autonomía para poder asumir esa competencia. E que non hai un problema de asumir a competencia, hai un problema da forma para poder asumir a competencia. Esa é a diferencia. Por certo, o Estado abriuse en numerosas ocasións a poder alcanzar un acordo na mesa de diálogo. Non é un recurso por recurrir. O Partido Popular, se estivera no goberno de España, presentaría o mesmo recurso. Iso é o que temos que preguntarle ao señor Feijóo. Que nos aclare se se fose presidente do goberno de España, pois sabemos que non quere, pero se quixera ser presidente do goberno de España, presentaría o recurso en virtude dos informes xurídicos que fixo a propia Abogacía do Estado, sí ou non? Bueno, pois esa é a realidade. Nós non nos opoñemos a que se poda asumir esa competencia. Nós o que nos opoñemos a que se faga política xustamente con esa competencia para ir a unhas eleccións municipais como foi o que ocorreu. Política forestal, hoxe se presentaba o inventario en Santiago e, lóxicamente, pois, o sector pide máis transformación, máis avances na transformación da madeira. Cal é a política ou cal sería a política do Partido Socialista? Bueno, eu creo que unha das cuestións que é fundamental e que le estivemos defendendo no propio Parlamento galego en materia de política forestal tamén é a prevención. Porque tivemos un goberno que, sí, aprobou moitos plans e executou moi poucos. Puxo moi poucos medios, recursos efectivos en riba da mesa, tanto humanos como económicos. Porque isto non vai de poñer un anuncio nos medios de comunicación, isto vai de facer unha política real forestal. E a política forestal abarca moitos eixos, é unha política en definitiva transversal, non é simplemente unha medida ou dúas, non, trátase de abordar en determinadas áreas de maneira efectiva. E que quere dicir isto na práctica? Pois que temos que permitir que os nosos propios sectores, que inclusive en moitos dos casos eles mesmos se autoxestionaban, pero para iso ten que haber unha prevención previa e tamén un mantemento da nosa masa forestal. Se iso non existe, que nos vai a pasar? Pois que evidentemente temos as vagas de lumes que hai por non hai prevención, porque despois, dentro da política da Xunta de Galicia, quen lle botan a culpa da falta de mantemento? Aos concellos. Ben, pois iso é o que temos que revertir. E se temos que ter unhas brigadas que realmente teñan, non só durante uns meses do ano, unhas malas condicións, por certo, porque como non se poden asinar correctamente os convenios, porque a Xunta de Galicia quere responsabilizar os concellos, a Xunta de Galicia ten que asumir as súas competencias. E nós temos claro que a política forestal se ten que facer da man dos concellos, que é moi distinto que botarlle a culpa, da man dos concellos, empregando tamén unha ferramenta fantástica que é a Federación Galega de Municipios e Provincias. Traballar coordinados e tamén co Estado. Que farán con ENCE ou que farían con ENCE que si poderán? Bueno, eu creo que o Partido Socialista nese aspecto ten unha postura clara dende hai tempo, non? Que defende, por suposto, a continuación da fábrica, pero non nese lugar. Por lo tanto, a reubicación, a recolocación é a postura que defendeu o partido durante os últimos tempos, e nos nese aspecto non temos variado nada, porque evidentemente queremos manter o que é o proceso da industria, pero nunha ubicación distinta, na cal, evidentemente, pois, se aborde tamén para non destruir o emprego nese aspecto. Política turística. Que cambiarían, que continuarían? A verdade é que nese aspecto nos queremos deixar atrás a política de turismo que se basea só no eslogan. No eslogan e tamén a política que se basea só no turismo de masas. Nos queremos un turismo sostible e eficaz, sobre todo, pois, por exemplo, o turismo gastronómico e o turismo deportivo. Que quere dicir isto? Bueno, pois este turismo tanto gastronómico como deportivo te permite abrirte moito máis ao mundo, é moito máis responsable, é moito máis ecolóxico nese aspecto, porque te permite conectar tamén a persoas. No deportivo, por exemplo, un campeonato, sexa do ámbito que sexa un ámbito galego, sexa España, sexa europeo, o que te permite é traer a moitas persoas ás diferentes vilas que temos no noso país e que aparte podan coñecer todas
as grandes achegas que temos dentro dos nosos medios, e, por lo tanto, eu creo que hai que facer unha aposta decidida polo turismo, entendida con que non só é o Camiño de Santiago. Eu digo eu, que son de Santiago, non? Pero que claramente en Santiago, claro que hai que apostar polo Camiño, hai que apostar e moito, pero hai moitas outras vías que nos permiten seguro tamén que revirta, porque o turismo non só é o turismo como unha caixa allea, como unha caixa separada do resto. O turismo afecta ao comercio, o turismo afecta ao propio desenvolvemento das grandes vilas e das pequenas. Pois iso é no que temos que traballar, un turismo realmente transversal. E que hai moitos eidos máis a maiores do que acabamos de comentar que tamén se poden seguir afondando. E, polo tanto, temos que traballar nesa liña e non simplemente nuns patrocinios, porque parece que realmente o turismo baséase en ir un día a Fitur e noutro de poñer en riba da mesa uns patrocinios para determinados eventos. Non, para nós non é iso. Os datos son vos, non? Sí, por suposto, porque evidentemente o turismo afecta nun grau a unha capacidade que se poda desenvolver, e as cousas que son boas non hai que criticalas, eso por suposto, pero o que estou intentando trasladar é que evidentemente non só hai unha vía do turismo e que nos apostamos por outro tipo de turismo, que as propias vías, cando haya no Xacobeo, evidentemente os datos pois van a ser vos per se, non ten que gobernar a Xunta de Galicia ou o Partido Popular para que iso pase, a eso hai que ver o histórico, pero tamén hai que dar un dato, a propia política que se fixo por parte inclusive do goberno socialista en Santiago permitiu que o ano 2023 fora mellor que o 2022 no que ten que ver co turismo, e non era Xacobeo, polo tanto, bueno, esas cousas pois tamén van marcando a propia tendencia. Por qué? Porque hai que ir traballando na liña de facer un turismo responsable e sostible. E digo responsable para tamén coas propias cidades que si teñen un turismo máis masificado, porque iso tamén é moi importante. Habría que poñer imposto ou tasa de penalización ou algo? Sí, nos defendimos que polo menos haxa unha taxa turística, é unha cuestión que evidentemente se ten que abordar no Parlamento galego para que se aborde como proxecto de lei impulsado polo goberno galego e que despois sexan as cidades as que decidan se impoñen esa taxa ou non, é dicir, se ten que facer un traballo colaborativo, pero sobre todo que aí sí que sexan os concellos os que teñan a capacidade dentro da súa propia autonomía municipal, pero por lo tanto para iso temos que ter o marco normativo, e o marco normativo ten que facer a Xunta de Galicia como proxecto de lei e o Parlamento galego a través da súa aprobación. Para nós iso está claro. E despois que cada concello ou cada cidade decida se realmente lle vai a ser máis beneficioso, se non, ou se directamente entende que non é a vía. Política enerxética, están a favor da eólica ou a eólica, ou como plantearían a eólica ou a eólica mariña, por exemplo? Bueno, non só que sí que estamos por construir. Eu creo que a política enerxética no caso de Galicia é un dos mellores paraxes nos que realmente pode darse esa enerxía, non? Porque vivimos nun país de luxo no que temos o mar, temos o vento, temos unha capacidade para poder desenvolver xustamente estas políticas e as enerxías renovables e non podemos dicir que non. O que sí que temos que ter conta é que non pode ser de calquera forma, non pode ser de calquera xeito. E iso é xustamente o que defendemos dentro do Partido Socialista. Nos queremos unha política enerxética responsable co territorio, que revirtan os empregos na nosa xente, que revirtan tamén todas esas melloras dentro do territorio para o que ten que ver co mundo rural, por exemplo, para intentar acabar co reto demográfico e, polo tanto, a política enerxética ten que estar vinculada ao reto demográfico, aos empregos da nosa terra e, polo tanto, que revirta claramente, xa que sae dos recursos naturais da nosa terra, tamén que revirta na nosa xente. Polo tanto, a política, tanto eólica como a eólica marina, queremos afondar nela. Por qué? Porque a eólica marina, de momento, non se ten demostrado que poda ser prexudicial no que respecta fundamentalmente ao sector da pesca, pero sempre, para nós é fundamental que se garanta que ten unha pervivencia o sector pesqueiro que levamos defendendo así dende o inicio. O digo porque se aprobaron os POEN, que non é un lugar obrigatorio, senón que é unha posibilidade de incorporación da eólica marina, que é o que se aprobou por parte do Ministerio, e a partir de aí se van a empezar a facer os informes técnicos para poder verificar se a eólica marina pode dañar o noso sector da pesca. Por lo tanto, nós temos claro que o sector da pesca será fundamental e primordial para adoptar esas decisións e a partir de aí ir desenvolvendo pouco a pouco unha enerxía que é a que, aparte, en toda Europa se está tamén apostando, non? Cal sería a política sanitaria e de servicios sociais? Bueno, creo que a política sanitaria nese aspecto é
coñecida por todas as galegas e galegos do Partido Socialista. Unha educación e unha sanidade pública levamos defendendo durante todos estes anos, pero afondando na sanidade. Nós queremos ter o compromiso con todas as galegas e galegos de que calquera de nós, cando nos poñamos enfermos, podamos ter unha cita do noso médico de cabeceiras no prazo de 48 horas. Eu creo que calquera de nós lembramos que cando chamábamos ao noso ambulatorio, ao noso centro de saúde, para pedir cita, bueno, se non era no mesmo día, o día seguinte tiñamos cita. A día de hoxe sabemos cal é a realidade. Como mínimo 15 días. Justamente antes de vir para aquí, o consultaba, e no meu caso, eran máis de 15 días. Bueno, pois eso ten que acabar. Eso non pode continuar así. Por certo, esta medida xa a presentamos no Parlamento de Galicia, a través dun proxecto de lei, é dicir, queríamos que fora por lei obrigatorio que se nos atendera no prazo de 48 horas, e o Partido Popular votou en contra. Bueno, pois esta é unha cuestión básica, pero as listas da garda non podemos seguir tendo que esperar un ano para poder acceder a un especialista. Todas estas cuestións, as saturacións das urxencias, por que se producen? Porque cando non podemos ao final ir ao noso médico de cabeceira, que facemos? Pois ir a urxencias, porque é humano. Pois iso ten que acabar, nos ten que poder acceder, temos que ter a capacidade de ir ao noso médico de cabeceira e tamén que as urxencias sexan para o que son, para que as persoas que precisan de que os médicos e médicas realmente os podan atender nun momento clave no que poden moitas veces pode estar entre a vida e a morte, podan destinarse xustamente a iso, aos recursos para o que hai. E cartos hai, cartos hai, porque realmente se demostrou non só coa inxección que houbo dos proxectos Next Generation, senón tamén con todos os fondos que viñeron do propio Estado. E, polo tanto, o que hai que facer é executar os cartos, pero sobre todo executalos nas políticas nas que nos defendemos para que haxa máis profesionais. Porque dende que marchou o bipartito de Emilio Pérez Touriño, xustamente o que hai a día de hoxe en Galicia son 1000 profesionais sanitarios menos. Bueno, pois iso, evidentemente, é a mostra de que todos estes anos o que foi facendo o Partido Popular foi un retallo moi pequeniño, pouco a pouco, pero que demostra é que no largo plazo nos está repercutindo na propia saúde de cada un de nós. Cal sería esa política fiscal e impositiva? Eu creo que nese aspecto o bo que temos é que non rehusamos os debates, non? Entón, damos a cara, nos presentamos as nosas propostas e a política fiscal e económica estamos vendo no goberno de España. As cifras económicas, eu creo que, aínda que o Partido Popular quería que fose mal, porque parece que eles disfrutan vendo como España iba mal e Galicia iba mal, conseguimos reflotar a economía en todo o que ten que ver dentro do marco europeo. Estamos mellor incluso antes que a pandemia. Estamos incluso mellor antes que os datos macroeconómicos que tiñan que ver antes da crise do 2009. Bueno, pois a nosa política económica vai na liña de seguir as políticas expansivas que se fixeron dende o goberno de España. E, evidentemente, a política fiscal está vinculada a que podamos seguir tendo uns servizos públicos de calidade, para que pague máis quen máis ten, e que, efectivamente, os que realmente menos teñen poidan ter uns servizos públicos de calidade. Iso realmente vai a política socialista, porque é a que levamos defendendo así moitos anos, non vou a descubrir nada novo, e, polo tanto, vai a ir na liña e encabezada xustamente nos dous sustentos. En menos de un minutiño, territorio, urbanismo, mobilidade. Bueno, eu creo que o transporte é algo que sí que se demostrou que foi unha das patas nas que o Partido Popular xa se riu directamente da propia cidadanía. Vimos un vídeo electoral do señor Rueda no que se montaba nun bus e percorría Galicia. É unha mágoa que esas mesmas persoas no rural, a día de hoxe, se saen as súas paradas, non van a ver pasar máis que o bus do Rueda. Porque o transporte que realmente é público deixou de pasar. Parece que hai que ter o carné do Partido Popular para que pase o bus. E iso é o que non pode ser. Non pode ser que quede a xente nas paradas. E pasou. Nas conexións que houbo. No Nadal vímolo. Como familias non puderon estar reunidas por culpa de que en 3 horarios distintos non pasaba ningún bus pola parada. Vemos como os estudantes non poden acceder dun punto a outro porque tampouco pasan. Ou vimos como foi a vez a peor o transporte no que ten que ver no ámbito educativo, porque se unificaron para intentar facer liñas distintas. Non pode ser que hai 20 anos funcionara mellor o transporte público que a día de hoxe. Agora temos máis cartos, mellores buses. Como pode ser? Non podemos deixar esquecido o noso rural. A política transformadora e a política do rural. O señor Feijóo comprometerase co rural e dixera que iba a ser a legislatura do rural. Nada de nada.
deixamos ailladas as persoas que viven no rural e non teñen un transporte público. Por lo tanto, nós temos claro que revisaremos todas as liñas para que efectivamente sexa un transporte público, que sexa un transporte no que a xente poda disfrutar de ter unha conectividade e non só os que vivimos nas cidades podamos estar interconectados. Para mí a política de mobilidade de transporte é básica, porque realmente se aillamos as persoas, vamos a aillar os dereitos desas mesmas persoas. Ten vostede, señor Aitor Bouza, ten vostede un minutiño para decir o que vostede queira e, lóxicamente, pedir o voto. Bueno, pois eu o que animo a todos os galegos e galegas e particularmente, bueno, pois aos que nos están vendo tanto a provincia de Coruña como de Pontevedra, a que o día 18 realmente acudan a votar para que escollamos entre todas e todos o modelo social que queremos. E se queremos unha Galicia totalmente anquilosada nun inmobilismo absoluto no que os servizos públicos están paralizados como a sanidade ou a educación, ou unha Galicia na que apostemos polos servizos básicos e de calidade. Unha Galicia na que podamos ter un médico de cabeceira e unha Galicia na que os nosos mozos e mozas non teñan que emigrar ao final porque non poden quedar aquí nin a vivir nin a traballar. Iso é polo que nós imos a traballar e por iso xustamente é polo que tamén lle pedimos o voto a todas esas persoas que realmente ao mellor hoxe están dubidosas de se teñen que acudir a votar ou non, que teñan claro que o cambio se vai a producir e nós o que lles pedimos é que nos apoien para que estea, por suposto, liderado polo señor Besteiro. Aitor Bouza, un placer contar con vostede nesta edición de Falemos, moita sorte e moitos éxitos. Moitísimas gracias, un placer. Isto foi todo o que nos deu de si esta edición de Falemos con Aitor Bouza do PSDG, Luís Bará do BNG e María Martínez do Partido Popular. Vostedes deciden o domingo que ven e nós o martes que ven estaremos aquí para analizar os resultados. Que teñan boa semana e que decidan o mellor. Moi boa noite, saudos e hasta a semana que ven. Programa ofrecido por Unha historia memorable requiría dunha gran homenaxe. Inspirados no carácter e no esforzo do traballo realizado por Domingo Fontán, xorde Macherato, un viño con esencia da nosa terra. O seu equilibrio e complexidade falan por si mesmos. O tempo e o cuidado empregado en todo o seu proceso de elaboración tamén. Macherato Albariño crío macerado 100% de Viña Almirante. Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. Schmidt, porque tú no eres como los demás. Especialistas en cocinas a tu medida. Rúa Asturias 6, Vila García.